Boas tardes e benvidos ás aulas digitais para o profesorado do concurso Novos Talentos Premio Relato Curto. Dende hai máis de 10 anos, o concurso trata de ser un fiel reflexo da evolución da sociedade, adaptándose á realidade social de cada momento. Nesta edición, e tendo en conta as restriccións derivadas da actual situación sociosanitaria, a digitalización faise esencial para seguir escribindo novas historias. Así que unha edición máis, e xa van 12, o talento creativo, a imaxinación dos rapaces e das rapazas e, por suposto, do profesorado, seguirán sendo a sinal de identidade do certame. Sabemos tamén que as xornadas literarias para os profesores foron un éxito. En esta edición, volvemos á carga, pero cun nome diferente: Aulas Digitais. Desde a Fundación, co apoio da Xunta de Galicia a través da Secretaría Xeral de Política Lingüística, arrancamos con este programa. Porque apostamos polo talento da mocidade e queremos seguir colaborando co profesorado no fomento da capacidade de transformar a creatividade do alumnado galego nun relato. O programa Aulas Digitais terá lugar hoxe e mañá. Nesta primeira xornada contaremos co escritor Mario Regueira, que vos presentarei nun anaco. E mañá con Rosa Negros. Antes, quero agradecer, en nome de Coca-Cola, a colaboración da Secretaría Xeral de Política Lingüística e, por suposto, do secretario xeral Valentín García, que sempre está presente apoiando o concurso e sempre con unhas palabras moi agarimosas tanto cos participantes como para o profesorado. Graciñas por estar con nos nesta primeira sesión do programa Aulas Digitais, Valentín, cando ti queiras. Creo que tiña o micro pechado, vou ter que empezar, porque para evitar ruiz tiña pechado. Bueno, en primeiro lugar, darche as gracias por esas palabras tan amables que acabas de dedicarnos. Como non pode ser de outra maneira, agradecer a Coca-Cola que siga convocando estas xornadas a pesar das precedísimas circunstancias nas que nos atopamos. O feito de continuar por esta vía digital, por esta vía telemática, convocando a docentes que se formen para mellorar as técnicas tanto de fomento da escritura como da creación literaria e para a Secretaría Xeral de Política Lingüística, para a Consellería de Cultura, Educación e Turismo, pois unha moi gratificante e unha gran oportunidade para unha vez máis pois ter unha acción, desta vez promovida por unha gran empresa, por unha multinacional que mediante a súa responsabilidade social corporativa, a súa responsabilidade social empresarial, colabora connosco na difusión da nosa lingua e da nosa cultura. A promoción da lingua galega non debe ser só función das administracións públicas, e que temos un papel moi importante nela, senón ten que implicarse o conxunto da sociedade. E Coca-Cola, dunha forma moi responsable, e a partir do seu prestixioso certame de concurso de novos talentos, pois fomenta, eu diría que cada ano implícase máis nesta acción, nesta actividade. Por lo tanto, para os que nos toca ostentar responsabilidades públicas, este é un orgullo, é unha magnífica ocasión para recordar como a promoción da lingua galega e a normalización da lingua galega é unha tarefa de todos, e diso dades moi boa mostra. Tamén agradecervos a todos os que estades presentes, ao noso persoal que está nestas xornadas, as coordinadoras dos equipos de dinamización da lingua galega, tamén a todos os docentes que logo tedes esa función fundamental, primordial, que é no día a día, no percorrer das horas, formar a nosa mocidade, aos nosos nenos e as nosas nenas para facer deles galegofalantes, responsables, conscientes de que temos a inmensa riqueza de poder falar varias linguas, de ter unha lingua propia como prestixio literario que nos leva a poder presumir de axentes do noso sistema tan prestixiosos como os que van a participar nestas xornadas. Tanto Mario Regueira como Rosa Negros, pois vamos dar unha boa mostra do que é a creación e do que son as técnicas de promoción da lectura.
como digo, nun sistema que pode presumir de ter varios premios nacionais de literatura neste ano e de ter unha capacidade creativa de primeira orde na liña de linguas pois faladas por millóns e millóns de falantes. Todo isto facémolo posible entre todos, pero, como digo, sempre con orgullosos desta colaboración con Coca-Cola, da súa ampla participación e unha vez máis demostrándonos que aínda en época de pandemia, aínda en época dun funcionamento tan difícil da nosa sociedade e concretamente do sistema educativo, onde está facendo esforzos tan grandes, onde unha vez máis os docentes e profesionais do ensino estáis demostrando a vosa altura de miras e a vosa profesionalidade, pois Coca-Cola tamén quixo facelo e estamos nunhas xornadas que eu estou seguro que va a ser de moitísimo aproveitamento, moi útiles, e animarnos todos e todas para que, mentras isto dure e cando isto pase, seguirnos atopando aquí e seguirnos xuntando para falar de literatura, de creación literaria e de fomento do hábito lector. Moitas veces grazas, Gemma, moitas grazas, Coca-Cola, que teñades unha xornada frutífera moi proveitosa, seguro que vai ser así. Estades nas mellores mans da Secretaría Xeral de Política Lingüística da Consellería de Cultura e Educación, pois agradecervos que esteades aquí compartindo o voso tempo e a vosa posibilidade de formación e a vosa capacidade, que sempre é moita e ben demostrada. Que siga adiante o concurso de Coca-Cola e a acción continuada de todos nós de forma cooperante e de forma unida, que é como en realidade se fan estas cousas con efectividade. Moitas grazas, Valentín, polas túas palabras. Bueno, retomo a palabra para presentarvos ao profesional que hoxe compartirá con vos a súa experiencia na escrita, algunhas estrategias da narrativa dos últimos 50 anos e como as novas formas de contar poden adecuarse a un tempo cada vez máis marcado polo audiovisual. E leo textualmente o seu currículum. Nado en Ferrol, Mario comeza a súa carreira literaria en 2004 como narrador co libro de relatos Rebelión no inverno, ao que siguen as novelas La Fiche Rouge e Outono aquí. Esta última, premio Lueiro Rei e traducida ao español como Las hojas muertas. Entre as súas obras como poeta abondan os galardóns. Con Tanxerina acadou o premio Xosé María Pérez Parallé. Con Blues da Crecente, o Xoán Carballeira e con Marco Livorno foi premiado no 13º certamen de poesía erótica Illas Sisargas. Licenciado en Filoloxía Galega, diplomado en Dereito e doutor en Teoría da Literatura e Literatura Comparada. Ten tamén unha longa carreira como crítico literario en distintos medios e participa no podcast cultural Burán. Un placer contar contigo hoxe, Mario, no primeiro taller de aulas digitais. Estou convencida que sexa de xeito virtual, aunque sexa de maneira virtual, desfrutará da túa sesión que leva por título Mergullando na escrita as faixcas da imaxinación. Moitas grazas, Mario, cando queiras. Moitas grazas a ti. Boa tarde a todo o mundo. Ben, como vemos, a situación é complicada. Temos que acostumarnos tamén a facer este tipo de intervencións cada vez máis, non? A través de videocámara, a través dos medios digitais. Quero agradecer a todas as persoas que vos tomastes a molestia hoxe de conectar para escoitarme. Ben, eu pensei isto como unha pequena colección de reflexións, unha pequena colección de consellos. Unha cousa que quedou por mencionar de toda esa miña longa traxectoria é que tamén dei varios obradoiros de literatura, de creación literaria, sobre todo o ano pasado que colaborei con un proxecto que se chama Tecedeiras. E ben, a forma de concibir os obradoiros que eu teño é un poquinho máis longa, precisa un poquinho máis de interacción. Entón, hoxe simplemente vou vos deixar uns poucos apuntamentos e algunha reflexión xeral que espero que atopedes de utilidade. Gostaríame comezar coa grande pregunta que
moi poucas veces a xente se atreve a formular en voz alta, que segue tendo sentido apostar pola literatura e a creación literaria nos nosos días. O que é certo é que vivimos nun mundo cada vez máis interconectado, cada vez máis transmedial, cada vez con máis alternativas de ocio diferentes, máis vinculadas ao audiovisual e ao interactivo, e todo iso fai que a literatura pareza relegada e se presente como un elemento embellecido e moi pouco atractivo, sobre todo para as persoas novas. Moitos ensinantes, non sei se algún estará presente aquí hoxe, pois parecen vivir esta situación como se estivésemos asistindo a unha enorme cruzada, non? Unha cruzada contra o móvil, unha cruzada contra as videoconsolas, unha cruzada contra os novos elementos tecnolóxicos. Realmente non creo que sexa unha cuestión que se poida resolver como un enfrentamento a morte entre os libros contra a tecnoloxía, non? Se esa pelexa estivese tendo lugar, se ese combate estivese acontecendo, nos iríamos co puxil máis vello tamén. En teoría iríamos do lado do puxil máis débil. Hai que ter isto en conta. Pero quero chamar a atención sobre o feito de que esta situación, en la que agora mesmo sí que é certo que vivimos un pouco asolagados por este mundo cada vez máis tecnolóxico, é algo que a propia pandemia acentuou e acentuará máis probablemente nos próximos meses. En realidade non é unha situación nova, tampouco é unha situación nova desde o punto de vista da literatura. Eu lembro que algo parecido xa pasaba cando era pequeno, pero aí o inimigo era a televisión. Nunha época moi concreta, ademais, eran os debuxos animados xaponeses, que eran acusados de violentos, non? Tardamos moito en decatarnos de que cousas como Son Goku, que eran vistas con un pouco de alarma social naquel momento, en realidade foron aliados poderosos para as seguintes xeracións, e foron aliados poderosos tamén a hora de reivindicar a lingua e a hora de idear e de achegarnos a outras culturas e a outras formas de creación. Sen necesidade de irnos a 20 ou 30 anos atrás, é algo que pasou dunha forma semellante ao longo da historia coas distintas formas da creación. A literatura, tal e como xa entendemos, non foi sempre percibida da mesma maneira. Realmente, a literatura, tal e como xa entendemos, é un produto dunha adaptación social. Poñemos algúns exemplos un pouco saltando, dando choutos bastante grandes pola historia, pero que son exemplos moi vistosos, non? Por exemplo, as primeiras novelas da humanidade, estou pensando, por exemplo, en Daphnis e Chloe, do autor Longo de Lesbos, que é unha novela do século II, e considerase, hai moitos estudosos que consideran a primeira novela como tal da historia, a primeira novela da cultura occidental, polo menos. En realidade, cumplían unha función case no ámbito un pouco da uroloxía, é dicir, eran pezas que eran sobre todo recomendadas polos médicos a varóns que tiñan problemas médicos nese ámbito. Quero dicir que a propia concepción da narrativa, tal e como nace, está moi afastada do que hoxe entendemos, non? Unha das súas funcións principais era precisamente eso, eran novelas cun forte trasfondo erótico e que entendíase que cumprían unha función moi concreta en base a esa natureza. Se pensamos, saltando moitísimos centos de anos cara adiante, como vos dixen, se pensamos, por exemplo, en Miguel de Cervantes, temos que decatarnos de que Cervantes escribe para unha sociedade principalmente iletrada, para unha sociedade onde saber ler era unha situación excepcional só das clases altas, e ainda por riba escribe, sobre todo, é algo que vemos no caso do Quixote, para ridiculizar o que ese pouquísimo público que sabe ler
ten como lecturas principais, non? Para ridiculizar os libros de cabaleirías e os libros que estaban máis na moda da súa época. Realmente é unha gran ironía que a grande obra da literatura española sexa unha obra que nos advirte de que se lemos moito, se lemos moitas cousas malas, se nos pode acabar secando o cerebro. Damos un salto en contemporáneo, é dicir, Shakespeare nunca escribiu literatura no sentido que hoxe identificamos como primeira referencia de literatura, non? A día de hoxe, cando pensamos en literatura, pensamos principalmente na narrativa, na que é certo que están os outros xéneros, a literatura máis comercial é a narrativa, pero Shakespeare nunca foi narrador. Creo que nunca chegaría a ser un autor popular se decidise a facer narrativa. Vamos pensar que as obras de Shakespeare, as obras teatrais, estaban pensadas para a representación, e estaban pensadas para a representación porque nunha boa parte estaban dirixidas a unha sociedade analfabeta, estaban dirixidas a unha sociedade que non podía acceder de outra forma a cultura ou a literatura. Sería, se me permitides esta comparación así un pouco traída polos pelos, pero creo que é interesante pensarlo así, sería como se dentro de 500 anos conservásemos os guións de Xogo de Tronos ou do Soprano ou outras series televisivas de moitísimo éxito como mostra principal da cultura actual. E eu diríamos que non deberíamos descartar que algo así chegue a pasar, porque de feito temos formas de cultura que, ainda que xa non teñen unha relación tan aparente coa literatura escrita, conseguiron ser centrais, non? Na nosa sociedade conseguiron deixar moitísimo pouso. Eu quero convidarvos a que vexades a creación literaria como un punto de partida necesario. É dicir, creo que case calquera forma de creación contemporánea, mesmo aquelas que parecen máis afastadas do mundo, podemos chamar de un mundo libresco, do mundo das letras, do mundo da cultura escrita tal e como entendemos de forma convencional, en realidade forma parte tamén da cultura, desa mesma cultura escrita, necesita da palabra escrita. Por exemplo, os videoxogos que son tramados con narrativa, non todos os videoxogos teñen narrativa, non? Por exemplo, os videoxogos de fútbol, pois pouca narrativa teñen, pero hai moitos videoxogos que sí están pensados cunha historia e cunha serie cun argumento moi desenvolvido, e ese argumento tan desenvolvido está construído sobre un guión, está construído sobre a palabra escrita, está construído sobre algo que non deixa de ser no fondo creación literaria. Pasa o mesmo co mundo audiovisual. Puñamos o exemplo das series famosas, da televisión, dos filmes, do mundo do cine. É dicir, é moi difícil que apareza un produto que non estea tramado desde o principio a través da palabra escrita, que non estea tramado partindo dunha serie de conceptos, dunha serie de recursos que xa os atopamos antes no mundo da literatura. Titulábamos esta charla as faíscas da imaginación, facendo un pouco de brincadeira, un pouco de ironía cos nosos anfitrións, por aquilo das chispas e das faíscas, non? Que se asocian tanto a esta casa. Eu quero que reparedes, quero incidir no feito de que a chispa originaria da imaginación segue empregando formas de contar historias que están vinculadas á letra escrita, e a través da letra escrita conectan de volta coa historia da literatura, de formas que ás veces non somos plenamente conscientes de que son así. Creo que isto é moi importante, sobre todo a hora de lidar coas novas xeracións, e creo que é unha relación que é interesante destacar, é unha relación que é interesante facer valer, non? O punto de partida está na literatura, o punto de partida está no legado que conservamos
de anos atrás. En la que as formas de consumir cultura cambiasen, en la que as formas de realmente de acceder ao ocio, de desenvolver proxectos narrativos ou produtos culturais a día de hoxe estean vivindo transformacións moi intensas. Esa base coa cultura escrita, coa cultura literaria, segue sendo perfectamente válida e simplemente hai que saber desvelala, hai que saber rastreala, hai que saber atopala. Isto que vos conto ten dúas caras importantes. A primeira, que estes valores da literatura son resilientes. Sabes ese concepto da resiliencia, é dicir, que é como unha especie de resistencia pasiva, de decisión de sobrevivir mesmo contra todas as cousas en contra, non? Os valores da literatura son así, é dicir, levan anos adaptándose ás novas realidades sociais, non é unha cousa que vivamos agora. Agora podemos asustar, podemos ver cambios moi rápidos e moi rechamantes na nosa contorna, pero non é nada realmente novo. A pouco que pensemos, decatarémonos de que a literatura xa se adaptou a moitísimos cambios sociais, igual de profundos en ocasións. A segunda cousa é que esta evolución tampouco deixa indemnes eses valores, eses recursos literarios, non? Fai que aparezan ou que reaparezan formas de escribir, formas de crear cultura que ás veces temos menos asociadas a esa idea clásica. A boa nova de todo isto, a boa nova é que se aprendemos algunhas das técnicas da narración, vamos poder empregalas para moitas cousas, non só para escribir no sentido convencional. Neste sentido é importante saber que moitos deses recursos seguen funcionando a día de hoxe desde a noite dos tempos. É dicir, hai moitas cousas da literatura clásica que a día de hoxe podemos seguir empregando, seguen tendo sentido a hora de crear historias novas. Pero tamén hai que ser conscientes de que os novos tempos fan que aparezan formas novas de contar. Non só formas novas de contar, tamén referireime contra o final a isto outra vez, pero tamén aparecen novos temas, tamén aparecen novas cuestións, tamén aparecen, por decirlo así, novos relatos ou novos recursos ou novas historias sobre as que contar, non? E ese tipo de novas realidades hai que telas en conta a hora de crear, ou de intentar crear novos produtos culturais. Se vos parece, douvos uns cantos consellos xerais. Eu vou comezar polos máis clásicos, que son tamén os máis básicos. Como vos digo, normalmente nos meus obradoiros eu traballo moito co que fai a xente que está comigo, non? Que é algo que hoxe non podemos facer, pero en certo sentido voume basear nalgúnas realidades que eu teño visto, en cousas que teño traballado e que sei que funcionan bastante ben. Cal é un dos máis importantes? Un dos recursos máis básicos que eu paso máis tempo intentando explicar é como a hora de escribir narrativa temos que ser conscientes do que implica un instrumento como é a verosemellanza. Sobre isto, se queres consultalo, hai un artigo que escribín para este proxecto que é Tecedeiras, que o teredes no blog de Tecedeiras, tecedeiras.gal, ou no meu propio blog, que é marioregueira.gal. A verosemellanza non é o mesmo que o realismo. Moita xente, cando lle falas de que o que escribe ten que ser verosímil, pregunta se o Señor dos Anéis acaso é unha novela verosímil, non? En realidade sí, en realidade o Señor dos Anéis é unha novela que cumpre as regras da verosemellanza, que non é unha novela ambientada nun contexto realista. A que nos referimos cando falamos de verosemellanza? Referímonos a algo tan importante como é a coherencia interna. A coherencia interna quer decir que se vai aparecer un personaxe que morreu 5 páxinas atrás, temos que justificalo moi ben, temos que crear un mundo onde haxa zombies, onde haxa posibilidades de revivir a ese personaxe, onde haxa algo que justifique.
É dicir, un dos casos máis extremos, o mellor, non? Non pode ser que a arma que lle cae ao protagonista da man apareza outra vez na súa man sen explicar como a recuperou. Este tipo de cousas parecen moi básicas, pero realmente sorprenderíavos ver a cantidade inxente de veces que na narrativa, incluso na narrativa editada, atopamos este tipo de problemas. É dicir, é moi frecuente que o autor ou a autora se embeba desa posición que é un pouco de divindade, non? De ser capaz de dizer, bueno, pues eu son o deus ou a deusa deste mundo e todos os meus personaxes van facer o que eu diga. En realidade, cando escribimos, aceptamos unha serie de pactos coas persoas que potencialmente nos van a acabar lendo. Este é un deles, é dicir, nos necesitamos deixar moi claro que todos eses cabos permanezan ben atados, que non haxa incoherencias, que non haxa cousas extrañas, e se as hai, temos que asegurarnos de que o universo no que estamos escribindo a xustifique ou algún recurso da trama xustifique. Aquí entra a fantasía, entran os mundos maravillosos, entra cousas como o realismo máxico, non? Pero é importante que isto estea de alguma forma referendado polo propio texto. Que o que contemos sexa verosímil tampouco é o mesmo que aceptar que o que contemos poida ser real. Isto é algo que está na cultura popular. Moitas veces tedes escoitado a xente que lle pasan cousas completamente inverosímiles, expresións do tipo conto e non mo creen, poño nun libro e ninguén mo cree. É dicir, no fondo non sabemos que no noso día a día poden pasar cousas que realmente non quedarían ben nunha narración, non quedarían ben nun relato. Eu teño unha anécdota na familia. Os meus avós paternos, meu pai, emigraron a Brasil nos anos 60 e vivían nunha cidade que era unha das cidades máis poboadas do mundo naquele momento, que era Sao Paulo. Unha vez paseando por un mercado, a miña avoa atopouse cunha prima súa dunha aldea de Ferrol. Claro, se eu estou escribindo unha novela e teño que facer que dúas persoas se atopen, esa casualidade roza xa o inverosímil, é moi difícil que as persoas que len acepten que unha casualidade tan grande pode darse. Pero é certo, estas casualidades danse no mundo real, non? Moitas veces pasan cousas así, como te podes atopar cunha persoa que ademais é familiar túa que non sabías nin sequera que era emigrante, pois nunha cidade que naquele momento creo que tiña 4 ou 5 millóns de habitantes, non? É interesante ver que ás veces este tipo de cousas son difíciles, é dicir, a realidade non sempre nos dá un testemunho real de que as cousas que pasan poidan ser levadas con éxito á narración, non? En moitas ocasións esas cousas chirrían, quedan extrañas, non acaban de encaixar, non? Eu non tería moitos problemas para creer nunha novela que dous personaxes se poden atopar nunhas circunstancias casuais tan marcadas. Pero, bueno, as cousas pasan. Vinculado a isto, outra cousa na que eu intento incidir moito tamén, e que é un grande problema que tamén se ve en moita literatura editada, sobre todo en xente que escribe primeiras novelas, é a configuración dos personaxes como bons ou malos absolutos. É dicir, vemos que moitas veces temos viláns que teñen unha colección de maldades que fai que o artefacto narrativo acabe naufragando un pouco, levados por iso, non? A bondade ou a maldade non tanto dos heróis, heroínas ou antiheróis ou antiheroínas non son valores que sexan facilmente cribles en tanto sexan absolutos, non? Hai que pensar que os personaxes hai que construílos de forma detallada e de forma que poidan representar un pouco as debilidades, as posibilidades, non hai unha persoa
tan mala no mundo que non queira os seus fillos, por caso, non? E viceversa, é dicir, este tipo de cuestións, a non ser que esteamos escribindo contos infantís para crianzas moi pequenas e a un nivel xa que entraríamos xa noutros parámetros, é dicir, escribindo unha narrativa un poquinho máis para un público máis adulto, son problemas pues, moi frecuentes e moi fáciles de evitar ao final. É dicir, hai que fuxir un pouco diso, que está vinculado realmente coa cuestión da verosemellanza, non? Os personaxes son complexos, teñen que ser complexos. Se non son complexos non vamos poder seguir adiante. Hai un momento moi fermoso na escrita que é cando ti te decatas de que os personaxes xa non poden facer o que ti queres que fagan, porque teñen que ser coherentes con como os configuraches, non? É un pouco ese punto algunhas persoas que escriben chamanlle pois, o momento no que os personaxes cobran vida. Realmente é un pouco iso, é dicir, os personaxes acaban tendo unha autonomía na medida na que se ti queres que sexan coherentes con como os deseñaches, xa non poden facer calquera cousa que che pase pola cabeza. Tens que quedar un pouco dentro dos vimbios da historia que te ciches e das características que lles atribuíches. Iso é unha cuestión pois, bastante importante a que prestar atención e non pensedes que para facer un personaxe complexo hai que facer tampouco un escrito de 500 páxinas. Podese facer con pouquiña información. Podese facer realmente con unhas cantas pinceladas, non? O que non é verosímil é que con esas pinceladas sexa pois malvado ou unha especie de trasunto de Santa Teresa de Calcuta, é dicir, non, iso normalmente non acontece, non, e fai que o texto acabe reenxendo, se acabe resentindo moito. Outra cuestión, outro truco que tamén me referirei un poquinho máis tarde é a cuestión da administración da información. A administración da información pode ser un pouco a base de moita escrita. Eu falo sobre todo pensando na narrativa, é dicir, a narrativa non deixa de ser unha forma de prestidigitación, unha forma de truco de maxia, de cabaret. Hai unha serie de elementos e a forma na que xogemos con eles, a forma na que os presentemos, as voltas que lles poidamos dar, como os mastiquemos, os entreguemos ás persoas que potencialmente nos van ler, realmente pode marcar a diferenza entre unha boa narración e unha narración pois mediocre ou unha narración un pouco pasable, non? Saber xogar coa información, saber en que momento un trazo pode ser relevante, saber en que momento vamos dar este matiz non do personaxe ou este asunto do seu pasado ou esta cuestión que para que sexa relevante para a trama e veña un pouco a xustificala. É unha cuestión difícil, faise con práctica, faise unha cousa que a min realmente non me gusta facer, pero recoñezo que se aprende moito, intento facela sempre que podo, que é intentar reescribir desde outros postulados. Non? Como pode ser pois, a hora de escribir un relato ou a hora de escribir unha novela, unha narración un poquinho máis longa, pois intentar poñerse nun punto de vista diferente ao do primeiro narrador ou intentar levar ese capítulo no que se desvela un dato pois un poquinho máis para adiante. Deste tipo de cousas, ao final, poden marcar moito a diferenza. E creo que é interesante esta metáfora do mago, porque ao final o mago que fai o mago, refiramos os magos de espectáculos, os magos festivisitadores, o que fan distraernos con un elemento para que nos entremos no truco, non? E consigamos maravillarnos. E no fondo a escrita é moi parecida a isto, é dicir, é conseguir levar a atención das persoas que potencialmente nos van ler para o lado que nos interese e ser capaces de darles unha sorpresa, ser capaces de engaiolalas, de que queden atadas ao relato.
Para isto non chega só con ter unha boa historia, non? Hai que intentar darlle unhas voltas, darlle, bueno, o que dicía agora, probar diferentes formas de administrar todos eses datos. Despois, un último consello que eu daría, que o deixo aquí cos consellos máis clásicos, eu creo que é importante sempre pensar que as persoas que nos van ler, sexan da idade que sexan, fago moito fincapé que tamén o público infantil e juvenil entra dentro disto. Hai que pensar que nos van ler persoas que son profundamente intelixentes. Hai que partir da base de que o noso público vai ser intelixente. E hai que darlles un pouco de, como dicilo, ser un pouco ambiciosos, ter un pouco de ganas de xogar, non? De ofrecerlles retos para que acaben entrando no noso xogo, que no fondo é un xogo. Este punto de partida non é o mesmo que izar o texto de referencias culturais. Hai moita xente que di, moitos autores, algunhas autoras, que din que consideran o seu público como intelixente, pero realmente o que fan é botarlles 300 páxinas de datos culturais moi sesudos que moitas veces, pois, eu que sei, a mí ás veces me din cousas e ás veces non me din nada, non? É dicir, non hai que confundir a inteligencia coa erudición. É dicir, saber moitas cousas ou saber de temas moi concretos non é sempre sinónimo perfecto de ser unha persoa intelixente, non? Eu enfocaría máis no sentido de, pois, pensar que esa persoa vai participar no xogo que estamos propoñendo e intentar que ese xogo sexa ambicioso, que non sexa unha loucura, é dicir, que non sexa un enigma destes enormes, non? Que haxa que consultar bibliografía para sacalo, pero sí que nos dé ese gusto, non? De cando entramos nunha historia de dicir, pois con isto quedo intrigado, gustaríame saber que vai pasar agora, sabes? E ver e creer sobre todo que as potenciais persoas lectoras nos van recoller as luvas que lles entreguemos ao longo do texto. Bueno, unha forma de ser un pouco, como dixen antes, un pouco ambiciosos, un pouco dar un pasiño cara a complexidade, que realmente a día de hoxe pois é cada vez máis difícil de atopar isto na literatura. Que cousas vos diría sobre as novas formas de contar? Que unhas poucas pinceladas, uns poucos datos, unhas poucas cuestións que poden ser interesantes e que poden ser máis ou menos innovadoras, porque ao final nada de todo isto é última hora, levamos pois 20, 30 as veces máis décadas facendo estas cousas e estas cousas levan na literatura xa pois un certo percorrido, moitas delas, non son exactamente novidades de dicir, pois isto pasou nos últimos 5 anos. É dicir, asistimos a unha transformación que é longa, pero que xa leva bastante tempo con nós. Eu creo que reparedes nun dos puntos de partida que pode ser do que pode ser considerada a narrativa posmoderna, que é a forma na que se dilúen as fronteiras entre a fantasía e a ficción. Quero recomendarvos que leades a unha autora que agora mesmo está de moda, que é Berta Dávila, que é unha autora que escribe libros nun sentido clásico, nun sentido de literatura convencional, pero non deixa de facer algo que é un pouco o mesmo que se fixo tamén dende os blogs persoais ou aínda dende as redes sociais. É dicir, ela conta unha serie de cousas que aparentemente están relacionadas coa súa vida e que en realidade non sabemos en que momento esa protagonista que ela nos presenta é un personaxe de ficción, é un diario persoal dela, sabes, ata que punto o que Berta nos está contando é un elemento de ficción ou un elemento de fantasía. É unha práctica pois bastante frecuente no que foi a narrativa dos últimos 30 anos, por exemplo,
E esa forma de levar pues, os elementos da cotidianidade, os elementos das nosas vidas a literatura. Como vos dicía, é algo que se fai tamén desde outras formas de escrita, non? Penso na época máis vizosa dos blogs, cando a xente escribía pois, unha serie de cousas que non deixaban de ser unha forma de diarios persoais. Ou o que facemos a día de hoxe nas redes sociais, que facemos no Facebook ou no Instagram. Moitas veces temos escoitado esa historia, esa frase de que as redes non son a realidade. Pero, claro que non, as redes non son a realidade, as redes son un relato baseado nas nosas propias vidas, pero nós escollemos unha información, facemos unha serie de cousas e en ocasións incluso as manipulamos, non? Esa cousa que se di de as persoas nunca poñen estados cando están tristes, pois, ben, no fondo é o que estamos ofrecendo unha forma de narración, estamos facendo un relato. Nos últimos anos houve fenómenos neste sentido, nas redes, penso sobre todo nos foros, incluso nos foros políticos, que xogaron dunha forma magistral a diluir aínda máis estas fronteiras. Hai incluso casos que hai moita xente que cree que son reais e que en calquera caso pues, podemos chegar a dubidar. Vou vos mencionar pues, o caso de creo que se chamaba John Titor. John Titor foi unha persoa que apareceu nunha serie de foros sobre tecnoloxía e computadoras no contexto anglófono, que dixo que era un viaxeiro no tempo, que fora enviado ao noso mundo a buscar un ordenador vello, non sei, unha computadora, non sei se era un Spectrum, un Atari, unha cosa así. Conta unha serie de cousas Titor nas súas intervencións a través destes foros que fan dubidar ou que polo menos fan tambalear un pouco esa fronteira entre o real e o ficticio. Claro, eu creo que é ficticio porque me resulta moi inverosímil, volvemos ao de antes, que sexa posible viaxar no tempo e que de viaxar no tempo pues, viaxemos para conseguir un Spectrum. Pero o caso é que moita xente sí que creo que esta historia era real. É dicir, foi un relato que foi en determinados foros e en determinadas culturas, séguese mencionando, séguese falando del como unha historia que pode ser certa, non? E outro caso sería o caso de QAnon, que é todo este conxunto de mitos, de relatos, de conspiracións que se puxeron de moda agora co tema de Trump e que en realidade falan bueno, é dicir, ambos os dous relatos, tanto de Titor como este de QAnon, presentan os problemas da manipulación, é dicir, non sabes en que medida están creados para manipular o público. Pero se poden manipular o público no fondo porque funcionan como relatos, son capaces de convencer dese salto a realidade. E realmente isto é pues, como o cumio, non, desta narración máis vinculada á posmodernidade que cuestiona tanto as relacións entre o real e o que estamos imaginando. Podemos incluso chegar a elaborar unha teoría sobre se as fake news ou moitos dos bulos, non, que se difunden por internet entrarían tamén un pouco nesta categoría. É dicir, vivimos un tempo complexo, pero tamén creo que precisamente saber estas cuestións, coñecer estas cuestións, saber que moitas destas ideas que se nos presentan como certas non deixan de ser máis que técnicas narrativas, tamén nos pode alertar a hora de identificar a realidade da ficción, nos pode poñer sobre alerta de non creernos a primeira cousa que se nos pasa por diante, non? Creo que é o mellor o legado máis importante se queremos velo a nivel social destas tendencias. É dicir, que no fondo estas cousas acontecen, pero tamén nos poden adestrar, tamén nos van servir para identificar este tipo de cousas. Vou contestar ao final, vale? Estou vendo que teño xa algunhas preguntas. Outra das características da narrativa contemporánea
A cuestión da brevidade, é dicir, o regreso do microrrelato, non? É dicir, porque o microrrelato, se lembrades, pois puxose moi de moda nos autores da segunda metade do século XX. Se coñecedes a Augusto Monterroso, a Marco de Nevi, sabedes de que estou falando. E eu creo que nese momento xa se pode pensar que ten unha certa relación coa audiovisual. Vivimos nun tempo onde realmente xa non temos paciencia, xa non temos moitas máis distraccións, non, a hora de ler un novelón como os novelóns dos autores do realismo ruso, ou todo este tipo de novelas que eran moi densas e moi pesadas. E a día de hoxe esa alusión á brevidade, esa alusión á fragmentariedade é un punto que resulta interesante, resulta tamén moi doado de practicar. Pensado en novelas como Seda, de Alessandro Barico, ou incluso Nocilladrín, de Fernández Mayo, que xogan con unha secuencialidade breve, non? Neste sentido tamén chegou a haber experimentos narrativos e algún relato longo sobre, ou incluso novelas breves, que foron feitas para Twitter. Sí que é certo que Twitter non é a mellor plataforma para escribir unha novela, pero sí que se nota, unha vez que ales a posteriori, a pegada do ritmo dos poucos caracteres. E realmente é algo moi interesante, escribir algo en secuencias que non pasen dos X caracteres. Outra cuestión que me devolve da prestidigitación, a cuestión do efectismo. Poñovos un exemplo que seguro que coñecedes, que cando García Márquez escribe Crónica dunha morte anunciada, fai unha cousa que nese momento era moi pouco frecuente, que fai realmente un spoiler, fai un spoiler como unha casa. É unha novela que xa desde o título, desde a primeira oración, sabemos o que vai pasar, sabemos que van matar o protagonista. O clásico na literatura era comezar polo principio, comezar polo que se chamaba in media res, é dicir, a media coacción a metade. Pero podemos ver, é algo que creo que se acentuou un pouco nos últimos anos, que comezar contando o final pode acabar interesando máis, pode acabar enganchando máis, que deixalo oculto seguindo unha estrutura máis clásica. Falábamos da literatura como prestidigitación, e isto non deixa de ser máis que un outro truco. É dicir, quen escribe ensina algo que chama moito a atención para que entremos nesa dinámica, para que entremos no truco, non? E que iramos saber como se chegou ao final, que iramos saber todas esas cousas que noutras narrativas de outras épocas eran tomadas un pouco como secundarias, que é como se chega ao final, como se chega a ese final, cales son todos eses detalles que xustifican que chegamos a ese final. Estas cuestións combínanse de distintas maneiras. Nos últimos anos eu teño visto, sobre todo na dicotomía forma-contido, distintas propostas, é dicir, temos visto formas tremendamente clásicas que empregan un imaginario absolutamente contemporáneo, absolutamente postmoderno, e un dos exemplos para min poden ser as novelas de Chuck Palahniuk, un autor que nunca saberei pronunciar o seu apelido, pero é autor da novela de O Clube da Loita, o Clube de la Lucha, seguramente coñecedes polo menos o filme. É unha narrativa que non ofrece realmente ningún elemento desconcertante, é bastante clásica, pero ten unha serie de contidos, e se pensades no argumento de Clube de la Lucha, de Cataredesvos, que son tremendamente contemporáneos, están tremendamente relacionados coa sociedade actual. E tamén é plausible facer o mesmo, é dicir, intentar contar baixo formas novas as vellas historias. É dicir, no fondo, había algún crítico que dicía que non facemos máis que contar de distintas maneiras os mesmos relatos clásicos, non? De todos os anos clásicos. Sempre que hai un retorno estamos contando a historia de Ulises, sempre que hai unha traizón estamos contando un drama de Shakespeare, e de alguma maneira non saímos de aí.
pero hai formas diferentes de reutilizar todo este tipo de narrativas ou de temas vellos baixo novas formas. A ver, volvemos a cuestión sobre as faíscas da imaginación. A imaginación ten que traballar con liberdade, pero tamén con consciencia dos recursos, é dicir, con perspectiva do presente no que vivimos, pero sen esquecer que chegamos a este presente elevados por un determinado legado histórico. Creo que isto é o máis importante que se pode transmitir a hora de intentar animar a alguén, sobre todo a alguna persoa nova, para que se atreva a escribir ou queira adentrarse no mundo da escrita. É dicir, esa absoluta liberdade que nos permite escoller unhas determinadas cousas. Partir desa... igual é unha visión un pouco idealizada pola miña parte, pero no meu caso funcionou así, eu podo contalo en primeira persoa así. Esa liberdade dache ganas de usala, dache ganas de empregala, dache ganas de coñecer máis, toda esta vontade de ler máis cousas, de ver de formas novas, todo de alguma maneira o intento por atopar literatura nova, diferente, interesarse por cousas que non coñeces, ven un pouco na medida na que son recursos que ti sabes que en algún momento vas poder empregar. Entón, creo que é unha idea que é moi importante, moi interesante transmitir isto. É dicir, podemos escoller o que queiramos. E o que queiramos é, moitas veces, sobre todo para as persoas novas, intentar escribir de cousas que coñecen. Este é o consello máis manido da historia dos obradoiros literarios, da historia da escrita, pero ten moito de certo. É dicir, escribe sobre cousas que coñeces ou sobre cousas que che gusten, porque senón, é que se ti non és capaz de interesarte polo teu propio proxecto, iso está levado ao fracaso. E moitas das cuestións que vemos a día de hoxe que lles interesan a xente máis nova e que o mellor a nos collen un pouco co pé cambiado, non sabemos moi ben como reaccionar a elas, son unha base moi importante tamén para a narración. E son unha base narrativa que autores contemporáneos están empregando en moitas ocasións, non? E penso sobre todo no universo, ese universo interconectado, fundamentalmente audiovisual no que vivimos hoxe, tamén ten historias que merecen ser contadas. Se queremos crear unha historia baseada nun universo moi concreto do mundo do manga ou do mundo dos videoxogos ou de algún elemento interesante ou unha narración baseada no deporte, por exemplo, realmente completamente lexítimo, e dese tipo de cousas ten saído cousas moi interesantes. Eu sempre vexo un pouco de pena o papel que tivo ás veces a ficción científica ou os químicos que intentaron escribir obras narrativas sobre a súa materia, que moitas veces foron incomprendidos no mundo da literatura, porque son como eidos que parece que son pouco literarios. A ver, en realidad estamos nun mundo xa no que non hai exactamente eidos pouco literarios, non? A día de hoxe contar esas historias é necesario e no fondo é unha forma de continuar tamén co legado da escrita de outros momentos. Non sei se estes consellos lle serven a Sabela. Eu apuntaría por aí, é dicir, eu creo que unha cuestión, polo menos eu lembro así cando era adolescente, unha das reaccións máis positivas que eu tive en cara escrita, cara literatura, é esa sensación de liberdade, sensación de poder facer o que eu queira, de poderme ir aos temas que me interesan. Creo que intentar guiar determinadas cuestións pode ser ás veces un pouco desalentador e pode nos levar a volver a asociar a literatura ou a cultura escrita a algo envellecido. Eu non creo que a literatura de hoxe sexa algo envellecido, non hai máis que ler algunhas das propostas contemporáneas que
que apareceron nos últimos anos. Se queredes escribir algunha cuestión, xa para ir rematando, e despois, se me deixades, eu despídome cun relato persoal borrando as fronteiras entre ficción e fantasía. Penso que podedes escribir as preguntas polo chat, se as tedes, se tedes algún apuntamento. Pero a verdade é que en algún momento entendí algo mal, pensei que vos iba polo menos poder ver as caras, un pouco así extraño estar aquí nunha esquina do salón falando só. E claro, eu guiome moito tamén cando falo así polas caras e polas reaccións do público, e creo que ás veces tamén é interesante facer de cara a ese debate posterior, pois ver como reaccionades, pero a verdade é que os tempos da COVID deixanos así. Ben, bueno, pois se non hai preguntas, eu acabo cunha pequena historia persoal. Eu son de Ferrol. Como case todo o mundo en Ferrol, a miña familia non era da cidade originalmente, o 75% dos meus ancestros non eran da cidade. Proceden do rural que rodea Ferrol, e que un día pois entrou na urbe, na cidade, cando ainda era unha cidade vizosa e con perspectivas, non como hoxe, para traballar nas súas fábricas e nos seus estaleiros. Eu teño as miñas aldeas en Ferrol. Creo que é algo que é bastante frecuente tamén noutras partes do país, pero en Ferrol eu lembro que todos os nenos no colexo tiñamos a nosa aldea, recoñecíamonos ás veces pola nosa aldea. Unha desas aldeas é Valdoviño, que é a terra da miña nai, dos meus avós maternos. Eu, cando era pequeno, xogaba moito, moi pequeniño, xogaba moito cun señor que era veciño da miña avoa, que sempre viña a guerrearme, ensinoume moitas cantigas, moitos refráns, e no fondo é unha persoa que está no meu fondo, no meu background de amor pola lingua. Eu moitas veces decateime da importancia que tivo ese contacto con esa persoa. Ese señor chamábase Xan Daneiros. Aneiros é un apelido que é moi típico dali daquela zona, e eu imagino, porque realmente está moi concentrado na zona de Valdoviño, imagino que parente de alguma maneira próximo ou afastado de Rosa Aneiros. Rosa Aneiros, como sabedes, é de Meirás, é de Valdoviño tamén, e mañá vaivos falar, creo que a esta mesma hora, nestas mesmas xornadas. E, agardo que a vexades e que vos guste e que vos dea algún tipo de luz, non, neste contexto tan complexo no que vivimos agora. Entón, se non hai ninguna pregunta, se vos parece, podemos ir finalizando. Bueno, non hai moitas preguntas. Se queredes atoparme, son relativamente fácil de atopar nas redes sociais. Se queredes contactarme para calquera cousa. Vale, moitísimas grazas por escoitarme e nada, moitísimas grazas polo voso traballo, que é un traballo super importante, e creo que volvo a falar deste contexto de pandemia, pero creo que levades un ano e pico bastante complicado, así que nada, moitas grazas por todo.